Bueno, na ocasión anterior, que como non mudou absolutamente nada, lógico que presentásemos exactamente a mesma solicitude, literalmente incluso para que quedase patente que non se fixou absolutamente ningún caso, nin da exposición de motivos, nin de absolutamente nada, dixen que o señor Gómez Alonso perdera a oportunidade de viaxar nese convoy e sobrevivir. E o dixen para decir que entón entendería como outra persoa que tamén se apelida Gómez, pero non Alonso, sino Gómez Limón, Teresa, deputada popular en Madrid, que como consecuencia de eso sobreviviu, tildou de terroristas ao presidente da Renfe e da Adif, públicamente. Se usted non entende eso, é problema seu, dame igual, a min non me vai provocar, porque non ofende quen quer, senón quen pode. E a mí non me vai ofender unha garabata morango. Estamos? Ben. Sí. Quero decir simplemente que o xuiz sinala que hai responsabilidades políticas, pero tamén di, como lógico, que ele non pode entrar a xuizar por elas, porque ele ten que limitarse a hipótese de comisión de delitos, polo tanto, ao plano penal e non ao plano político, pero que eso incumbe a outros órganos políticos. Agora, nos outros órganos políticos como este, pois se o Partido Popular considera que aquí non se pode facer política nin politizar os feitos, que seca que non son políticos, cando hai decisións da alta administración do Estado de reducir uns orzamentos, de suprimir un sistema de seguridade vital, cando se ven aquí a dicir ainda ahora que alta velocidade, que é mentira, porque ni siquiera o ancho da vía é máis que o convencional, e os trens de alta velocidade de toda Europa e no Estado español igual teñen un ancho de vía diferente. Por lo tanto, non digo a ustedes eso, ou digo, sí, perfectamente, que era perfectamente retratado que vostedes siguen ser lo mesmo de sempre. Perdonen, é só unha cuestión máis, son precisamente víctimas que sobreviviron, e vostedes de que se ríe tamén, todo isto é unha traxedia, ríense, ese é o seu talante. Eso es el talante. Digo un poco de nuevo a ustedes, señor consejero Hernández, como decía en la radio, o que ligaba con no sé qué otras cosas, que sus, a sus declaraciones importantes políticas. Son precisamente víctimas supervivientes las que piden a comisión de investigación de este Parlamento. Y son las que, cuando se denegó, dixeron era o que nos faltaba, que por cima de burros apaleados e que non se nos faga caso. É dicir, non consideren vostedes a eses como cidadanos, son simplemente envases de yogur cheos que cando se utilizan sacando os votos votanse ao lixo, dispendere a la natura, que é o que fan vostedes. Moitas gracias.